Ola, que tal? Benvidos a Recuncho Gamer Podcast, o programa de videoxogos que se emite na canle de Radio Coruña Cadena Ser. Hoxe xoves 18 de febreiro, estamos ca resaca de Enroido e temos un programa que vai ser moi musical, o sea, obviamente moi de videoxogos, pero moi musical porque contamos ca visita das Tanxugueiras. Pero antes nada, lembrarvos que a Recuncho Gamer tamén estamos en redes sociais, podedes nos atopar por aí, tamén na canle de YouTube de Recuncho Gamer, onde tamén temos máis contido sobre videoxogos. Hoxe está connosco unha das colaboradoras tamén máis habituais, máis ilustres, que é Rita. Que tal? Boas, Rita. Oli, son ilustre ahora. Bueno, sempre fuches, o que pasa, non sempre poñemos o título diante, pero ti sempre. Moitas gracias. A próxima vez, ilustrísima, doña ilustrísima Rita. Pero encantada. Ti recordamos. Nada, que tal o Enroido? Pois, bueno, aquí arriba xa sabes que o único que fan é o Pancake Tuesday, que fan tortitas o martes, pero non hai nada máis. A miña familia está mandándose fotos, eles disfrázanse e mandanse fotos, pero eu pois non tuve tempo para facer eso, fixen torradas, eso foi todo. Bueno, o teu estómago prefire iso que levar perruca. Definitivamente, pues, 100%. Todos contentos. Pois, se che parece, imos ver un pouco escoitar un pouco que fan Tanxugueiras e xa falamos con elas. Adelante. Aida Tarrío, Olaya Sabela Maneiro, moi boas, Tanxugueiras. Hola. Que tal? Bueno, primeiro explicar, porque a xente dirá aquí que están aquí practicando uns planos experimentais do cine de terror. No, que bueno, hubo un percance aí, digamos, na mansión Maneiro. Mira esa lámpara, claro. Que eso, bueno, comentario primeiro friki que meto, logo xa me moderarei, que é un pouco o Tom Berry dos Final Fantasy. Se alguén polo chat que sabe, hai un monequiño que vai sempre co farol por aí, parece a Santa Compaña, pero en tartaruga. Pero bueno, nada, que tal, como andades? Como andades, sobre todo ca recepción deste Midas? Pois a verdade é que flipando, porque esa é a palabra, flipando. A xente, a ver, é que eu creo que non somos moi conscientes, porque cada vez que a xente nos pregunta, nos dice, vos sabedes o que estades logrando? Nos, sí, no, que é unha contestación, teño que contestar algo. A verdade é que nos chegan un montón de mensaxes e as reproduccións son cada día máis, non sei, estamos que lo flipamos. Ese eu creo que é a definición exacta de como estamos. Nada, eso, bueno, que non o sepa, no disponible tanto en Spotify como videoclip de YouTube, do cal ahora vos preguntarei por él, e que aparte unha cousa destas, nos que somos un pouco da bella garda dos discos de ouro e todo isto, pois claro, co número de reproduccións que leva en YouTube, sería disco de ouro este Midas, que lle pegaba moito o tema do ouro este. Falandes un pouco do videoclip que veíamos aquí un cachiño, como xurdiu un pouco esa idea? Pois a idea, a verdade, é que nós tiñamos moitísimas ganas de facer un videoclip onde se representara o baile galego como un baile moderno, non? Tamén, que pudera estar en calquer tipo de videoclip e calquer tipo de música, que é o noso baile, e se o vedes, é bastante contemporáneo, tal como bailan Chisco, Artur e Fran. E a verdade é que empezamos a crear ese personaxe, non? Midas, e a facer a canción, e de repente, pois, ocorreuse-nos así unha historia sobre o ouro e todo, e falamos con Trece Amarillo, que é o que nos fixo o vídeo, e eles xa crearon esa historia, e xa fomos metendo-nos no papel hasta facer o que dixemos que non sabemos nin como foi saindo. Foi todo moi... Eu creo que foi todo moita suerte tamén, que todo foi saindo, pero maravillosamente ben, sabes? Que é desde que de repente os astros se alinearon e que todo saía ben. Que a veces hai certos videoclips ou certos temas que vai saindo todo, que hai isto un retraso, hai isto non sei que, pero isto foi como pum, e aí está. A favor dos deuses. Eso que falabades agora de que vos salió unha historia como, bueno, co tema do ouro e tal, eu tiña moita curiosidade, preguntábame se podíades elaborar un pouco máis neso. Hai unha narrativa específica, vostedes na vosa mente
este señor chamábase fulano de tal e pasoulle isto e esta outra cosa, ou é simplemente o concepto que o quixeches expandir un pouco de maneira máis abstracta? Nos queríamos que fora un videoclip moi visual. Era o que estábamos intentando, pero claro, sí que é verdad que nos gusta moito pois que todo teña a súa explicación. E para resumilo así un pouco, Midas, que neste caso é Chisco Feijóo, que é o prota, é un home que, pois, como é na mitoloxía, non? No mito, que quere ter todo o ouro do mundo, todo o poder, e chega un momento no que lle sobrepasa. Entón, cando vemos co rollo dourado, sí que é o momento de esplendor de aquí estoy yo, a parte máis chulesca e como empoderada, pero no mal sentido. E cando vemos vestido de normal é esa persoa que está arrepentida e que quere dar marcha atrás, que se dá de conta de que pois non todo na vida son cartos nin poder, e é o que intentamos representar. Logo no baile sí que os bailaríns intentaron pois que Chisco tivera o papel protagonista do avaro, por eso vemos a veces rodealo e todo ten o seu sentido. Logo hai cousas que non teñen moito sentido, como que nos esteamos cheas de ouro. Eso porque nos apetecía e nos sentíamos, o que sei, molounos moito a idea. Pero claro que sí, algo... Perdona, Diago. No. Esto das videoconferencias sabemos que sempre hai este tipo de cosas. Todo isto tamén é a nosa... O sea, o noso punto de vista. Está claro que Trece Amarillo, que foron os que fixeron o vídeo, eles teñen cousas tamén que seguramente contaron entre líneas que os saberán eles. Entendo, claro. A ver, igual eso tamén daba para máis historia. Nada, quedei fascinada cos avalorios e cas xollas que lle puxeron a Chisco no vídeo. Logo, cando aparecíades vos ao final, que por eso me deu que pensar, igual aquí hai un episodio de Narcos, non sei, pero mis felicitaciones pola cobertura de ouro tamén, que estabades divinísimas. Eso, a cobertura de ouro hai que darle gracias a Bego Acuña, que ten no Instagram non sei cuán, non me acordo ahora mismo, pero que é unha crack, que a tipa, vamos, descubrímola fai pouco, pero que agora é xa para nós, vamos a explotar hasta que poidamos, no bo sentido tamén, tranquilidade. Sí. Claro, estamos falando dun videoclip que se rodou en plena situación pandemia. Non sei se, por exemplo, tamén o anterior videoclip que tiña deso de Perfidia tamén ten un curro moi potente detrás, pero non sei exactamente as diferencias de rodar agora un videoclip destas situacións en pandemia con respecto, por exemplo, ao de Perfidia. Como se levais ou que é o que máis vos costou agora adaptar para este tipo de cousas? Home, sobre todo xuntarnos todos, que hubiera as medidas de seguridade, comer todos por separado e por núcleos de familia, o sea, de convivintes, non poder achegarnos, intentar facer os planos totalmente separados. É moi difícil, éramos moitas persoas e era moi difícil ter esa separación, e entón as cousas levan moitísimo máis tempo. En vez de xuntarnos todos, ir chamando a xente por horas, todo era máis complicado que se puidéramos estar todos xuntos. Simplemente para tomar un café, que tiñamos ali unha cafetera, un buen rollo aí. Parecía la cafetería de tal, solamente o podía manipular unha persoa e estaba así berrando con todos en plan, no, me tocaron café, entón, pois todo muitísimo máis complicado. Cafetero oficial, imagínome eso, xa podía ser un traballo de por sí, cafetero oficial. Sí, a ver, dá moita pena porque traballando neste videoclip fomos casi 20 persoas, é dicir, moita xente. E claro, ter que manter as distancias, pois que a xente que non tiña feita unha proba ou que tiña que estar separada sí ou sí, era moi complicado porque a nos encantanos, eu que sei, poder estar comendo todos xuntos e non ter que distribuirnos por mesas a 1,5 metro, 2 metros de separación. Eso foi moi triste, la verdade. Eu non sei como... Sí, a verdade,
Nós somos como de achuchar moito. O noso equipo facémolo como a nosa familia. Xa vemos máis ao equipo que xa a nosa familia. Entonces, somos moito de achuchar, de abrazar, de sabes? Entonces, ese momento de velos e de decir, hola, para nós foi moi duro, non? Porque ao final cando se traballa xuntos, sobre todo facendo estas cousas, pois sempre, non sei, é como ánimo, as forzas que nos damos un a outros, é como outra forma totalmente de traballar. Pero bueno, a mí gustoume a experiencia, gustoume pois que che dixeran, ora fai así, ora, non sei, hai unha escena onde temos que arrastramos a Chisco, non? E en esa escena tiñamos que poñer cara como de que o estábamos salvando, pero realmente eu sentía que me mataba. Entonces, sabes, foi como moi curioso en ese momento de decir, te estoy salvando, pero Dios, eu vexo che tan aí que parece que te estou arrastrando, sabes, foi tantas cousas que me gustou moito facelas, pero que costan poñerse, sabes? De, veña, ahora actitude tal, ahora quietas, ahora tal. Pero a mí me encanta, eu grabaría un videoclip por semana, A mis propuestas así, tamén sí. Un videoclip por semana, nada, perdón, estaba pensando no time management que eso implica. Un videoclip por semana, eso cando lunes facer tal, miércoles facer tal. Bueno, perdón, estaba pensando... Pero no, como ver empresas diferentes. Pero no solo grabar, Por que mate. El resto que se mate. Realmente, a min o traballo que supón un videoclip non é o que máis me preocupa. O que me preocupa é que igual teño que estar traballando, eu que sei, 27 horas ao día para poder pagar unha semana. Está-me, verdad? Claro. Quería preguntaros, bueno, falabades tamén, creo que xa por redes se moveu tamén un vídeo reacción intentando analizar o que falamos da lectura que fai cada un dos tal de Couses, da canle de Couses, que imagino que xa comentades na canle do Ruido Galego, que é unha cousa que bueno, claro, choca que falen de ti e que se molesten a facer ese traballo que é moi interesante. Unha cousa tamén que xa levo lido xa desde Perfidia é o tema cando vos comparan co tema de Rosalía, que tamén non sei se estaredes xa un pouco fartas do tema ou non, ou como vedes vos, como sentides esa comparación vos? A ver, eu pola parte que me toca, a mí me encanta. É que encántame, a ver, encántame polo sentido, a ver, se me compararan con Paquita do Lau, que canta na ducha e sabes, ao mellor a eso diría, a ver, que o yo tamén me encantaría, pero que me comparen con Rosalía, unha tipa que lo está petando, que a ti, para min ten un poderío enorme, pues oye, pues sí, pues gracias, sabes? A ver, isto o de, creo que comentaba Aida, non? O de facer fusión e o de transformar as músicas tradicionais levanse facendo desde fai moito tempo. Rosalía dou ca tecla e estaba no momento adecuado e o fai moi ben. Home, que nos comparan con Rosalía, claro que non nos senta mal. Xen lle sente mal que lle comparen con Rosalía, pois tense que ir a mirar. Eso sempre poño o mismo exemplo, non? Un rapaz que empeza a xogar ao fútbol, que lle comparen con Messi vai lle fastidiar? Non. Espera, que é o Madrid. No, pero, a ver, realmente, sí que tivemos moita xente que nos dixo o de Rosalía xa leva ben de meses atrás, pero que o videoclip é moi Rosalía. Nós en ningún momento, nós simplemente estábamos intentando, a verdad, ser Lola Índigo, tío. No Rosalía. Pero sí, a mí, como que me comparen con todas esas mulleronas que lo están petando, pues mira, oye, pues ni tan mal. Claro, pero vos de influencias, donde dirías que vos ven? Porque eu, digo a miña percepción, non vexo tanto Rosalía, pero sí que vexo moito Mercedes Peón, que a veces nos olvida que aquí tamén temos xente que xoga tamén co de tradición tal. Non sei cal é o que máis escoitamos, o que vos dicides, bueno, pues creo que nos saia isto porque escoitamos isto. Escoitamos moi. É que escoitamos unha, sabes, para min a música é música. A Mercedes Peón, claro, por Dios, é para min, e para nós, unha diosa, unha referente, unha tipa que fai o que quere cando lle dá a gana, cunha calidade enorme e hai que quitarse o sombreiro, pero realmente escoitamos moitísima variedade de música, non? Pois podenos encantar unha balada de sabe Dios quen, como unha música rock, polo menos a min, como unha música electrónica, como o típico pop que hai agora. Eu creo que máis escoitora, e poderá decir Aida que estamos de acordo, é la reina, la diosa, sí, la Nati Peluso. Natiquila. A ver, aquí hai unha crack. É que non hai por onde collela. A tipa é
Vamos, feminismo, empoderamento máximo e para mí es Dios. Diosa. Eu creo que o 2019 foi o ano de Rosalía, pero que o 2020 foi o ano de Nati Peluso. Eu sempre digo, no, que estive no meu momento de friki fan de Rosalía e agora estou no de Nati Peluso que se me tiene que pasar, pero ainda non se me pasou. Bueno, a ese de 2021 de Tan Xogueiras, que eu creo, a ver, con isto ides forte. Claro, sacades single, pero isto hai algunha canción que ven detrás ou algún álbum que ven detrás ou é un pouco así, isto que se fai que ahora vais saltando máis todo a contar. Ahora volven a levar os Cri, vale. Nós só podemos decir que estén atentas e atentos ás nosas redes sociais porque seguimos traballando. Para min un disco a día de hoxe é un pouco forzado para ya porque temos contrapunto que temos moito cariño, queremos rodar un pouco máis, pero que estén atentas e atentos porque estamos traballando para sacar cousas novas. Que se va a armar, vais a armar, vamos. Vamos a tope de pago, nada máis. Relaja. Empezaste despois de mí, é que Isabela sempre quere falar e ahora, pois é mi protagonismo porque me queda 6% de batería e quero decir todo xunto. Madre mía. Nada, pois creo que se non van van chegar. Vamos. Que preparados todos. Preparados. Ahora redes levamos sociais e a todo. Nada máis. Quedamos pendientes. Vos que levades isto como Google, ¿no? Sacando as actualizacións así de moi secreto e cando sale. Non é de moi secreto tampouco. Eu creo que é un traballo que vamos facendo desde fai moito tempo, que é algo que toda a trayectoria que nos levou de Tan Xogueiras levounos a este momento, pero tampouco non queremos tolear ni nada. Vamos, sí que seguimos traballando, pero tampouco queremos ahora sacar un single apurado e que desmerezca todo o traballo anterior. Entón as cousas, pues, pensalas moi ben, traballalas moi ben e, home, non decimos é imposible saber si vai a ter a mesma difusión e o mesmo impacto como tuvo este, pero sí que seguimos traballando moito, non paramos. Pero non podemos decir moito máis porque tampouco sabemos nós. Normal. Bueno, non sei como estamos de batería ou de tempo. Iago, si podo facer outra pregunta que me leva a carcomendo. Dale a pregunta que tes aí. Sí. Bien. É que, evidentemente, despois de escoitar o videoclip, pois fixe un repaso pola vosa discografía, no? Un día fomos a pasear e puximos Spotify, pli. Anyway, o que quería decir, eu preguntábame, claro, hai pezas que son cancións tradicionales, letras de coplas tradicionais e todo eso, pero eu preguntábame, hai algunha porque non o sei, tampouco estou tan entendida de música tradicional que me sepa todas as coplillas que hai. Hai algunha que seña a vosa propia que a incorporarades así como polo medio, en plan, mira isto que o fixemos nós, que da nosa composición, a nosa lírica, ou é máis ben un traballo de escoller o que vos gusta máis? A ver, primeiro falo eu e despois que den o seu punto de vista, que é o mismo, porque traballamos as tres xuntas. En todas as cancións hai coplas nosas, hai partes inventadas, pero sí que o das coplas nós non queremos decir exactamente cales son, porque queremos que sea do povo, de que collan esas coplas e que as utilicen cando queiran. Hai moitas cambiadas, hai moitas que son nosas enteiras, hai unha variedade. En cada canción podrás encontrar unha variedade de armonías tradicionais mesturadas con outras que non son tradicionais. Bueno, hai aí un batiburrillo que cal non son. Maravilloso. Pois nada, bueno, decirvos que igual en calquera momento Olaya e Isabela Maneiro marchan, igual non é por enfado, senón porque se acaba a batería. Tamén queda ese aviso para os espectadores por se queda raro, que nunca se sabe cando vai pasar. Quería preguntarvos tamén un pouco desa forma de reinversión que tuvechedes durante o confinamento, que ese formato de YouTube de entrevistas que se chama Mira unha cousiña. Non sei se me pode falar un pouco por que vos empezou a apetecer eso. Imagino que por non poder tocar, que eso empezou a ser unha cousa, que facer cousas, pero falame un pouco do formato este. Pois Mira unha cousiña porque necesitábamos falar ca xente, sabes? E ao final, pois se estás chamando a xente cada día, pois igual se enfada, pero se faz unha conversa en YouTube, pois non. Entón, pois necesitábamos saber que se estaba facendo en Galicia, que non estábamos dando conta, e necesitábamos coñecer o que se está facendo en Galicia. E foi polo que empezou o Mira unha cousiña, porque nós queríamos
entreternos e tamén dar contido a xente, xa que estábamos pasando por unhas épocas moi malas. E collimoslle gusto a isto, e seguimos. Non sei, o sea, en principio estades todos os luns e non lembro mal, eso das 8 Sí, Todos os luns ás 9 da noite, mira unha cousiña. Tampouco estou moi segura porque como ¿dónde sale eso? Na nosa En YouTube, no, na nosa web, en Facebook e en YouTube sale no momento, pero despois xa non. Así que hai que ir a ver que vexa no momento porque despois non se vai a agardar. Vale, eso mismo. Pois aí está. Pois eso, tamén, en xeral estás falando con artistas, bueno, bien por aí está Penide, estabades con Carlos Núñez tamén hai unhas semanas. Entendo que eso, xente da cultura, a quen levades aí. Sí, xente da cultura, sí, ai, Dadí. No, fala ti que si marchades xa que vou falar sola. Claro. Si marchamos, no, dalle. Adiós! Pasamos genial. Vale, gracias. Hasta pronto. Ha sido un placer. Bye. Bueno, e agora te aguantas Bueno, máis. vos seguir que esta nada se acaba, pero poden seguir. Son unha pregunta para vos. Xogades algún videoxogo? No, pero quero aprender. Vale. Empeza con un de matar moito, vale? Son máis divertidos. Vale, bueno, pues mira, vou facer por votar porque ao final van isto como cando botan as luces no BAF que hai que tardas en votar a xente. Nada, moitísimas gracias. Ahora quedaron congeladas, xa está fora. Sí. Nada, bueno, moitísimas gracias. pena. Hola, Isabela. Nada, pois así xa para outra que veñan a xogar xa se vamos. Pois nada, aí Eu estou bastante preocupada, porque realmente estoupou unha bombilla que fixo un cortocircuito na miña casa. Así que agora estou noutra, pero Ostras, claro. Pois, bueno, a ver se mañá Caluz xa está. Pois nada, mando a mesma pregunta que lles facía a elas. Cal é a tua relación cos videoxogos, Aida? a ver, a mí encantaríame ter un ordenador para poder xogar, un ordenador potente. Pero sí que gústame. Son das persoas que igual xogan, que sei, unha horiña e despois pois cansanse, sabes? Non son das que vician, pero sí que, por exemplo, na cuarentena entrou un mono de xogar aos Sims, que eu son super mega fan dos Sims, que tivenme que comprar, o sea, foi tanto mono de estar tantos anos sin xogar aos Sims, que dixen, voume gastar 30 paus nos Sims, pois efectivamente, gastimos e estiven como 2 semanas facendo casas e construyendo aí a tope. Ese é un dos meus xogos favoritos. Logo tamén encántame o Assassin's, por exemplo. Pero non encántame ir a el modo descubrir, que vas por aí visitando sitios. Son moi fan deso. Sí, que o de Egipto, de Grecia, o que xogaches así último. Ai, a mí encántame o de Egipto. O de Egipto. Vou conectar aquí, sí, a luz que se me Vale. Nada, mentras lembrarvos os que estáis polo chat, xa vexo que deixastedes algunha pregunta, o que faremos é hacia o final da conversa, pois aí facemos batería de preguntas, así tamén imos agora con esta cousa. Non sei se queres preguntar algunha cousa máis de videoxogos, ti, Aida? Perdón, Rita. Se digo que os nomes son Sí, quería preguntar algo a Aida. Aida. Para todo o mundo que me este vendo, chámome Aida. Aida, Iso moi bien. dame moita rabia, ti. É normal. Hai xente que se chama Aida, chamanlle Aida, e logo hai xente que se chama Aida, chamanlle Aida, a nadie gusta. Bueno, pues Aida, a parte do Sims, que estou notando que é unha cousa que ten eu nunca xoguei nas casas de amigos, pero nunca tuve os Sims personalmente. De unha cosa que ten un fandom moi fiel, que sodes legión e que vuestro amor é eterno co Sims. Hai algún outro xogo que teña a túa eterna admiración, igual porque o xogaches de pequena ou porque foi un descubrimiento reciente que dirías, isto es mi amor para siempre? Pois mira, non me acordo moi ben como se chama o xogo, pero sí que recordo na época do 20, cando estaba o 20 aí alto. Pois eu, o sea, teño a imaxe na miña memoria como se fora antes de estar co meu ordenador cunha pestaña no 20 e ca outra cun xogo que era
como de facer lesións e casas e facer soldados e darlle de comer aos soldados para que estiveran máis fuertes e atacar, pero que non me acordo como era así todo como non teña moi a gráfica non era moi boa, era pixel todo, casi. E eran así bancadas que tiñas que ir controlando para chegar, é que non me acordo como se chama. Pero eso, que ti, se formabas os teus soldados iban sendo máis grandes, pois máis grandes non, máis fuertes, mellores, pois ese xogo, acórdome de xogalo e co 20 ao lado. Sabes, que me salía notificacións do 20 mentre xogaba ese xogo. E é un que se me quedou así... E despois había outro que eran uns gusanos que ti tiñas que lanzalos, o sea, era como unha pantalla, e que non me acordo como se chamaban eses xogos, pero ese era brutal, que era... Ese era online, cada un era un gusano. E tiñas que intentar matar aos outros gusanos, pero claro, se ti cunha pistola dabaslle a unha parte do que era o escenario, rompíase. Entón tiñas que evitar o que che mataran ou que caíran a agua. Ese é o Worms, que ahora hai moitas versións. Ese, aí está. Ai, pues mira. Ese viciada, sí, viciadísima. Sí, por turnos e para moitos xogadores. Aparte era un xogo destos que, claro, por exemplo, se te xuntabas nun sofá con un único mando, íbalo pasando, cada un co seu turno, ese tipo de cousa está moi guai. Pois, claro, non falaches de ningún xogo musical, pero creo que o noso colaborador Fer Liñares vai traer aquí algunha cousa. Que tal? Moi boas, Fer. Moi boas, moi boas. Viva, moi boas noites a todos. Unha lástima de non chegar a tempo para falar un pouco con Olaya máis con Sabela, non? Pero bueno, con Aida teremos que bueno, que continuar, non? Aquí a The Show Must Go On. Sí, bueno, para un aperto moi grande para todos os que estades no chat do Twitch e para os ouvintes de Radio Coruña Cadena Ser, pois sinto, pero sí, vai ser un deses capítulos de Recuncho Gamer no que saio eu, así que, bueno, é unha cousa que hai que roer, verdad? Os mellores capítulos. Aida, o primeiro darche noraboa porque bueno, estuve escoitando a pasada fin de semana o single e parece unha maravilla, gústame moitísimo e ademais teño que dicir unha cousa, que eu cando eu era cativo había uns debuxos no Xabarín Club que eran os vixiantes do camiño e neses debuxos animados había unha banda de pandereteiras ninja que recibían o nome das Tecnoreteiras e foi o primeiro que me veu á mente cando escoitei o single e dixen, hostia, fíxose realidade a profecía das Tecnoreteiras e simboloume moitísimo, eso desbloqueoume un recordo. Madre mía, no estás de broma, Fer, esto es moitas gracias. Nos sempre dicimos que somos o exército escarlata de Sinchan. Tamén Mira, hai xente que viu a serie tamén, efectivamente, lanzaban as ferreñas a modo de Estreliña Ninja, non? Unha serie de debuxos. Pois non vi eses debuxos, teño que poñerme ao día, porque eso, cuidado, Sí, as Tecnoreteiras, moi guai. Vale, traemos pues un test, sí, ¿no? Sí, efectivamente, traía un concurso aquí para que participades, que queremos falar un pouco de, xa que hoxe traemos xente do mundo da música, queremos falar de xogos musicais. Entón traía un pequeno concurso, non? Un pequeno test aquí que vamos a un pouco a medir o voso coñecemento en xogos musicais, non? Así que, por favor, Iago, ¿sí? Vamos ca primeira pregunta. Ráfaga musical. Non reparamos en gastos dun... Moi ben. Aida, cal destes xogos que che vou mencionar agora é un auténtico xogo de música? Opción A, o Mario Beatmaker. Opción B, Rocky the Rocker, con Rocky Bullwinkle, aí os vemos. Opción C, Parappa the Rapper. Opción D, The Revenge of Juan Pardo. Non teño ni idea, pero creo que se merece que diga o de Juan Pardo. Sabía decisión. Marcamos tamén. No, espera, marcamos, é que non teño ni idea, pero marcamos o de Mario, porque o de Mario deu pa moito.
Vale, queda marcado porque o grafismo non vai animado. Queda marcado, non pensei que ibas a volver a sacar. Queda marcado e a resposta é incorrecta. Porque de Juan Pardo vamos. O de Juan Pardo é o que está nos nosos corazóns. Ese xogo existe nos meus soños cando vou dormir, verdade? Pero non, a resposta correcta era, podes volver poñer o debuxo? Vou poñer a solución. Vas poñer a solución. Pois a solución era a opción C, Parapa de Rapper, ese can que viamos con ese gorriño. Aí temos este xogo de PlayStation 1 no ano 1996, unha referencia fresquiña como as que traio eu sempre. E teño que dicir que este probablemente sexa o primeiro xogo rítmico que acadou relevancia internacional, porque en Xapón xa tiñamos exemplos disto anteriores, pero este foi dos primeiros que trouxe os xogos musicais a escea, non? É un xogo moi sinxelo no que temos que ir bueno, isto é referido a IJP, vale, referido a IJP a partir de agora. Bueno, por quen quere empezar un Kickstarter para facer ese xogo a vinganza de JP? De Revenge of JP. Se hai algún desarrollador escoitando, por favor, eu poño o que seña. Vou comentar unha cousiña así un pouco privada. Cando estábamos traballando nesta sección, dixen, bueno, hoxe traemos xente, claro, o chiste original era The Revenge of Shield Ríos, pero tiñamos medo de que o traer xente nova, dixen, non o van pillar, vamos a cambiar o mellor. E ao final o que se vingou é o JP, non? Bueno, este xogo o Parapa de Rapper, volvendo a ele, é un xogo moi sinxelo, vanche saindo combinacións de botós que tes que premer o son da música, e se o faz ben, Parapa de Rapper fai o baile ben, non? Nas diversas fases ímonos atopando pois con distintos mestres que nos ensinan distintos tipos de música. Hai cousas máis hip hop, cousas máis reggae, e mestres deste xeito, non? Como por exemplo unha pita, tamén hai o Home Cebola que che ensina o baile de estilo kung fu, e cousas polo estilo. Un xogo moi tolo, moi cartoony, é bastante guai, a verdade, é moi innovador para a súa época. Non é o de JP, pero está moi ben de todas formas. JP. Ai, JP, eu creo que triunfaría doble chamándose JP, JP and Junior. And the jumps, non? Los brincos de... Bueno, vamos por favor ca seguinte pregunta Seguinte pregunta deste test musical. Estes artistas que aquí propoñemos son todos músicos que aparecen en videoxogos, pero só un deles aparece nun videoxogo musical. Cal destes é, Aida? Opción A, Kiss. Opción B, Ozzy Osbourne. Opción C, Fred Durst, vocalista de Limp Bizkit. Ou opción D, as Spice Girls. Eu creo que as Spice Girls. Estás segura? Sen dúbida ni nada, sí. Sí, non sei, son as que máis me pegan para un videoxogo, a verdad? Non, videoxogos en todos, pero só un deles é videoxogo musical. Dime que sí, a ver. Spice Girls. Spice Girls, marcamos, por favor, producción, marcamos a opción D. Está marcada. Marcamos a opción D e a resposta é... correcta! Acertaches. Bravo. De algún jazz dance ou algo así, non? As Spice Girls tiñan o seu propio xogo que era Spice World, un xogo tamén de PlayStation 1, porque de PlayStation 1 había xogos a granel, había todos canto xogo puderon imaginar estaba na PS1, e son diversos minixogos musicais con temas das Spice Girls. Se volvemos, podemos... Sí, que foron as Spice Girls as que sacaron o dito de no cantes, Victoria. Gracias por evitar que pague o chiste. Sempre son eu.
Moitas gracias, Aida. De todos os xeitos, gustaríame recordar, non sei se podemos poñer a imaxe outra vez, a de antes, sí. Pero gustaríame que vexades estes nomes de artistas que saíron en videoxogos que por algún motivo non eran xogos musicais, non? Que digo eu que será o primeiro que se cho corra, non? Pois, por exemplo... Sí, en que xogo salía esta xente? En que xogo sae Kiss? Pois Kiss sae no Kiss Pinball. De que consola vai ser? De PS1, por suposto, do ano 2000. Este é un xogo de pinball con todas as caras dos de Kiss. E claro, a música será de Kiss, non? Pois non, ningún solo tema de Kiss en todo o xogo, solamente os seus jetos aí na mesa de pinball. Hai que ser sen vergoña, non me fastidies. Ninguna soa canción de Kiss. No. Outro que poñemos era Ozzy Osbourne. E claro, onde sae Ozzy Osbourne? Ozzy Osbourne sae en un xogo de acción e aventuras en terceira persoa, que tamén saiu neste caso para PlayStation 3 e máis para Xbox 360. O que pasa que agora non... Brutal Legend, non me... Sí, Brutal Legend, sí. Por aquí, Brutal Legend. Bueno, pues eso, era un xogo de aventuras. É verdade que este tiña como temática musical, pero non é para nada un tema musical. É un xogo bastante marciano, por certo. E outro que comentamos, que seguramente sexa máis raro, era o Fred Durst. Fred Durst, vocalista de Limp Bizkit, dicíamos, sae no WWF SmackDown de PlayStation 2, é dicir, do xogo de Pressing Catch. Isto pode parecer unha marcianada, pero eu penso que está moi ben traído, porque quen non soñou nunca con darlle unha malleira a Fred Durst, verdad? É como un tipo que cae medio mal, aínda que che mole Limp Bizkit, entón eu creo que estaba... moi guai, pero aí acertaches as Spice Girls, en efecto, bravo por iso. Temos aí temos unha preguntiña máis. Sí, vamos a poñer. E ademais eu creo, a ver, a nivel musical, entre Kiss, Ozzy Osbourne, Limp Bizkit, Spice Girls, con quen te quedas, Aida? É que na miña casa escuitábase moito Kiss, por exemplo. Ah, bueno. Entón, pero eu sou moi fan das Spice Girls, tamén. Dos outros dous non tanto, pero Kiss quedaríame con eles dous. E faría unha como se di? Joder, unha colaboración. Ah, vale. Oh, que guapo, tan xoeiras as Spice Girls, non? E Kiss, por favor. X, obviamente. Vale, imos ca última, Fer. Vamos a ir ca última pregunta deste concurso de videoxogos musicais. Cal destes mandos para xogar a xogos musicais non é real? Explícome o de mandos. Vos, vamos a poñer un exemplo. Vos ti coñeces Aida o Guitar Hero, por exemplo? Sí. Pois tes o mando aí unha guitarra, non? Pois descubrimos que non é o único instrumento ou elemento relacionado ca música que se pode utilizar de mando nos videoxogos. Entón, cal destes non é un mando de videoxogo? Opción A, os bongos. Opción B, a alfombra de baile. Opción C, a gaita. Ou opción D, as maracas. Tamén, no chat xa sabedes, tamén podes aí botar a vosas... A ver, é que os bongos máis a alfombra de baile, sei que sí. Ou bueno, digo que sí, claro. Logo, é que o da gaita, non sei se é para confundir ou é que os irlandeses e escoceses poden estar un paso por diante. Que tamén pode ser. Pero... E as maracas é que tamén... É que... Eu non digo nada. Ai, xogar cas maracas é moi fácil, Bueno, a ver, ten o seu rollo, pero... Eu creo que vou dicir as maracas. Eu que sei, voulle botar esperanza aos escoceses que sacaron un videoxogo de tocar a gaita. Marcamos a opción de as maracas e a resposta é incorrecta. Que pena, que pena, que pena. Porque, en efecto, as maracas sí que son un xogo, concretamente do xogo Samba de Amigo, que saiu para diversas plataformas, pero penso que a primeira foi a Dreamcast, que igual me pode decir... Recreativas primeiro. Recreativas, Dreamcast.
A alfombra de baile, pois sí, todos. Alfombra de baile, os que fostes estudiantes aí por mediados finais da década dos 2000, todos tuvimos un compañeiro de piso tocacollós que a tiña, non? E aquelo era como un elefante saltando a comba. E, por suposto, eses bongos que dicía antes Aida, que sí, pois eses son un xogo que me encanta o nome, que é o Donkey Konga. Que é un xogo de Donkey Kong no que tens que tocar os bongos, que son como eses bocois, non? Que hai no xogo da saga Donkey Kong. É unha cousa que me mola, que estuve mirando as cancións que hai para tocar, non? Porque un pode pensar se son bongos, pois serán tema salsa, tema non sei que, e atopei que teñen Losing My Religion de Rem, que digo, bueno, pois quedanlle moi ben os bongos, non? Como a un Xesucristo dúas pistolas, máis ou menos. Pero Detroit Rock City nos bongos, por que non? Adelante, si total. Porén, a gaita, igual que ese xogo magnífico de JP, sí que vive nos nosos corazóns, verdad, Iago? No cuore témolo. Sí, de feito hai xente que imaginou que pasaría se existise este Gaita Hero. Imos ver aquí un extracto de unha cousa humorística. No, it's Bagpipe Hero. It's like Guitar Hero, but with bagpipes. It's the stupidest thing I've ever heard. That's what I thought until I tried it. Here. Pensei que esto non valía para nada hasta que probéis. Man, it actually feels like you're playing the bagpipes. I told you. O sea que Will you try os temas son remixes, Ahí estaba Luis Copos de por medio na producción. Sí. Pues nada. Oye, pois eu 100% que fagan un xogo para tocar a gaita, eu xogaría. Verdad. Pois había que ir ao Berkami porque nós xa temos pensada a portada de como sería un videoxogo de gaita, verdad, Iago? Sí, anda por aquí. Aí o tendes, non? Disponible para Xbox 360 o Gaita Hero con Carlos Núñez, por suposto, de boss, de xefe final, o que hai que derrotar, verdade? Para ser o auténtico mestre da gaita. O sea, debería ter enemigos o xogo da gaita, sabes? En plan, en vez de solo tocar a canción, tes que tocar a canción, o ritmo a canción para poder derrotar ao enemigo. Que vas tendo, pues... Eu creo que o sea, joder, o episodio final debería ser aguantar unha alborada inteira tocando, Eso é algo que de moito traballo, De feito, os Guitar Hero ou Rock Band, algúns odiamos o modo final tocar todas as cancións do xogo do tirón, así que sería un pouco esa cousa, tocar o lado do tirón. Está guai visto. Pois nada, hasta aquí o repaso de Ferliñares así a xogos musicais un pouco por enriba. Queríamos botar unha partidiña con... Bueno, queríamos tamén con Olae e con Sabela, pero por cousas da vida que hoxe saiu isto así, pois imos darlle ao pinturillo. Neste caso imos xogar ao pinturillo nunha edición especial na que imos usar palabras todas en galego, bueno, alguna en idiomas extranjeros. No que imos mezclar algunhas palabras de videoxogos, pero son letras extranjeras. Son letras Fibergran, e tamén con instrumentos musicais en galego, e tamén con algunha persoeiro ou algún topónimo, digamos, de Galicia. Pois estamos listos, lembramos eso, termos relacionados co... Bueno, non me das a pantalla, que estabas vendo algún. Bueno, eso. Comenzaríamos. Toque o turno a Rita, que ten que escoller unha palabra das tres que lle saen. Oh my gosh, a ver, esta vez vou non facer ben, e non vou decir nada, lo prometo. Vale. 6 letras. Comezamos con trazos negros por aí. Polo chat eso, se ides vendo tamén algo do que pode ser. Vale. A ver, eu xogo un pouco con vantaxe porque fixen o dicionario un pouco, pero bueno, tamén que diñero que tal, pero moi bien. Eu vou fora de competición. Pois xa está, isto é todo o que teño nas miñas dotes artísticas. Casi. Ui, Aida, que bueno. É verdade que se parece máis a un punteiro que o que é en verdade. Sí, que de feito tal. Busca eso, outra variedade. Tes cores por aí abaixo, Rita, por se tes cores por aí abaixo, por se queres darlle o que sei, un toque plateado a frauta. É a frauta. Oye, vamos a ver. Sí. A ver, parece un punteiro. Fixo o que puiden, de verdade. Lo he intentado. Oxe, especial. Sí, tens que coller unha desas que se saen a ti ahora en pantalla. ¿Qué pasó? Sí. Muy bien.
Pois non elexín, creo, ou pode ser, bueno, é igual. No, pero bueno, aparece chun aí. Eu creo que xa sei o que é, porque... Pero non vou poñer para dar pistas. Ui. Fixadevos, bueno, claramente... Un bote de Pringles, como ti... Un bote de Pringles. Fixadevos nas letras, que son dúas palabras, pero a primeira é unha letra, co cal... Lembramos, poden ser instrumentos, poden ser topónimos, poden ser persoeiros galegos ou persoeiros. Aí a xente de no chat que é fácil. Eu vou... Fer xa sacou. Está moi ben feita. A ver, eu non podo... O sea, a verdade é que a pista de Iago a min... Sí, eso. Ui, con esto non contaba eu, con esto sí que non contaba eu. Menos mal que xa acertei, porque... Bueno, pero igual están celebrando o día especial de algo, porque cando é o día especial de algo se ilumina de algunha cor especial. Entón, igual... Donde las dan, las toman, porque eu non me estou enterando. Espera, Polo chat xa tivemos aí a descripción. Efectivamente. Era a Coruña. A mí a pista de Iago para mí foi clave, o de... Cuidado que igual é algo que ten aí... A Coruña. Eso é. Mira, estaba pensando, ten que ser un faro. E non se me ocorreu a Coruña en ningún momento, porque, bueno, porque son de Ferrol, sabedes como vos digo, pues eso. Bueno, vamos a ver luego. Vimos ir ahora co esto. Nada, aquí a xente pola chat. Moisés Pomo acertou. Vimos un pouco arriba, pero... A ver, é que eu descubrín que hai cores antes. Ai! A ver como debuxo isto. Ai, non será unha bandeira, porque entonces estamos jodidos, É que non podo dicir nada. Vale, xa sei. Lembramos, vou facer o de lembrar. Poden ser topónimos, poden ser instrumentos musicais, poden ser cousas de videoxogos, poden ser... Ai, non acordo como se chama persoeiros. Vale, ahora xa... Digamos que é un nome en inglés, non é un nome en español. En español é algo como algo que come algo. Cona. A próxima trae a tableta gráfica, Bueno, pois sabías que íbamos a xogar, non sei por que non atrás. Madre mía, vale, sí, ahora sí que te estás currando o chismito. Era o Pac-Man. Ese Pac-Man. Pero bueno, la verdade é que esto voy a contar como que acertaches, porque eu come cocos de toda a vida, eso é verdade. Sí, pero nos puntos non acertei. Agora ven o modo difícil, que é eu dibuxando, porque eso non se entende nin para atrás. Entón, bueno, que Dios reparta suerte. Venimos a fazer unha cousa así. Unha pataca. Telo que escribir, non dicir. Xa o sei. Isto é claramente o microchip de Bill Gates. Vale, entón, digamos que a representación humana que vou facer é moi simbólica, vale? Oye. Pero a ver, que isto que non podes falar, non? Que si non... No, pero é pista contextual. Uf. Espera. Ole. Aí está, ben. Ao final cando poñemos cousas interesantes aquí. Esa camilla de Rita, pero bueno. É que ao principio non... Quen falta, Fer? Que? Espabila. Buah. Isto vai ser. Que hai letras arriba, tío. Como que hai letras, claro. Sí, no, pero sígame. Efectivamente, pensei que se ia... Non collen a máis chunga, Cristina Pato é fácil, dibuixas un pato, dibuixas unha gaita, bueno, Cristina Pato, a representación de Cristina Pato, que me digo que non é fiel ao que é, escollín a cagaita, pero tamén lle dá o piano moi ben. Quero que sepades que escollín a máis difícil que puiden. Vale. Es dignidad, Luan. Gracias por pensar en nos. Catocan. Vale. Vale. Eu es que está no chat, xa vos deixo aquí a pista que esta, pero seina porque... Correcto.
Bueno, non sei se o color é o que é, pero mira, Bueno, é lo que hai. Aida sacou unha. Moi bien. Quédate co tema das letras. Vou dar pista en 5 segundos. Fixemos un vídeo fai nada sobre este tema no Recuncho. A ver, este é fácil, Ahora está chupada, Ahora está chupado. Guau. Non chegaste a Sí, Xabarín Club, non cheguei a Xabarín Club. Claro, no, moi ben, aquí sí que é verdade que non estuve en eu. Non estuve en eu. No. Non me Pero sale. estaba ben feito, estaba ben feito. Cando sacan dous e ti non, é culpa túa. Eso sempre é así. Este é moi fácil, Vale. Aí, esta vez sí que sí. Ostras. En serio, xa. Vale. Digamos que Pero sigamos. unha palabra. Seguimos ca temática de antes, digamos. Sí, no chat foron de cabeza, xa temos 2 persoas que Joba. a sacaron. Claro, Matilde e Moisés Pombo. Que... A verdade agora, canto máis rococó, máis difícil tamén de sacar, Era o... Era, claro. O Era Gorrocoa, pero... O claro, Gato o cósmico. No, Claro. debía tero visto co bolsillo, pero xa no. Claro, din aí, debuxa brazos, pero igual tiño brazos aí metidos no... Pois sí, Sí, as súas bolitas. Tiñas na espalda. Sí, As bueno, súas é moi bolitas. fácil desto, é moi fácil desde o chat. Pinta aquí non sei que, sí, claro. Uy, que... Pero sí, bigotes. 4 palabras, Catro ver, palabras. sí. Non 4 palabras, A perdón. ver. Vai ser Aida. Non é Aida, non a meter, a ves? Aí dá. Vai ser Rita. No, non é Rita. Eso tamén. Vai ser Iago. oh. Iago, no. Uy, espera, máis grande esto. Ostras. Hostia. Non é Esa é nada. unha árbore de Nadal. Son LEDs. LEDs. Bueno. É o que non sei. Claro, é que ás veces faz dibuxo que vais entendendo por partes, a medida que vas engadindo, pero este Claro. non teño moi claro. Este non teño moi claro. No. Que mal me... Ai. Espera. Ai. Ole. Ai, ¿Qué? como lo sabía. ¿Qué? Ah, Que? Pero eso... vale. Tamén No, pode ser ahora topónimos, tamén. Correcto, no chat tiña de lo claro. Decidime Jaitas o para que, Matilde. por favor, que adiviñachedes todos. Decidime o que. Non sei. With the lights and the music, we are in. Era Vigo, sí. Dico, te veo mal, Mira o dinoseto. Vale. Estou non facendo moi mal, O dinoseto que fixen, parece se vos acordades vos da serie esta de dinosaurios, que era como unha sitcom con xente. Sí, que era un señor con voz de Peter Griffin. Vale, toca a min, por exemplo. No, Discúlpame a todo o mundo que me está vendo fallar en Vigo, que era moi obvio, porque a verdade que fixeches moi ben, Fer, pero... Moitas gracias, a verdade que Obrigado. joder, sempre che mola como fago, a mí me so... Xa está, xo vou ir o de plástica e dicir, mira agora. Era conciso. Dios, que rapidez. Anda. Home. Está o... Non esperaba outra cousa de Aida neste caso. Vale, xa iba a dibuixar aí unhas corcheas isto. Pero o coronavirus, non? Ao principio Sí. pensei que era o coronavirus, sí. Sí, pero no. Turno agora para Rita que escolle que palabra. Sí, no. Vale, Obviamente, os que unha estades no chat facilita. ides ver a palabra cando fago eu. Eso é unha cousa que sempre pasou co pinturiño que estás dicindo por aquí. Aí de ir reventando o marcador, que está aí, estamos aí. Bueno, sí. Esta cousa repartiña. A ver, eu teño vantaxe porque sei o fixen o dicionario, eu non entro competición. Está aí de Fer, están aí a 15 puntos e agora Rita tamén vai a Moller. Vale. Esto de momento parece un Perdón, me está saliendo un pouco regular, pero xa teño os pinceles guapis. Aí. Ostras. Brocha gorda. Toma, crack, 5 letras. Jolín, ostras. Ainda que, a ver, é difícil, tal y como estás poniendo, Rita, cuidado, A ver, por favor. sei Ostras. que o meu Vale. a miña vocación Eu non son as vou xogar artes a baza do chat e creo que están no certo
porque aí está a Cabra Matilde seguro se lo caso patrocina Recuncho Gamer. Non é verdade, non fagas propaganda gratis. A que estamos aquí? Seguro Morre Cobra patrocina. Morre Cobra é un nombre moi honesto para Turno Paida, que está cunha palabra de 8 letras. Aí, que se nota queña de costa. Vale. Joder, que precisión, esa longitude do mástil, ese... É unha destas fretless que chama, non? Que non ten claro. En 2 minutos aí estaba todo clarísimo, bellísimo. Pois ahora mismo está en cabeza Aida con respecto a Fer Liñares, e Rita que está agora aí a se remonta. Pobre de min. Foi Vigo. Foi Vigo que me destrozou o tema. Ostras. Son un pintor da hostia, tío. Ostras. Bueno, vale. No, pero esto sí porque Riñón. Camiñabas como precedente de Cristina Pato, te pillaches a miña idea de arte e eches remezo. Claro. Vale, pois mira, imos ir un clase. Ui, no, é que sempre sae esta. Me hago por esta. Entón, en que jaleos me meto? En cal fago? Esto vai ser fatal. Mi má. Vale. Entón. Ajá. Los vigilantes de la playa. Bueno, esto aquí rachando con todo, ¿eh? Aida, adivina cada cousa que... Madre mía, pero que poderío. Non sei se facer outra polisemia ou facer zoom. A min cando fixeches o Wolverine xa caí. Vale, era que digo, que fago, de Castro ou da que falamos antes, que sabíamos. Pois mira, Aida aí, vencedora espectacular neste pinturiño, o sea que... Gracias. Raíña da pista neste. Coulla aí como unha foquiña, non? De Avatar aí, eu co que os cupóns aí de... Sí, escolleu unha ela, nada. Pois nada, ata aquí a parte, digamos, preparado do programa. Moitísimas gracias, Aida Tarrío Tanxugueiras, por pasarte polo Recuncho Game. Espero que pasases ben, e tamén nos gustou moito saber moito do que fixeches por aquí. Moitas gracias a Olaia e a Sabela Maneiro, porque xa co follón que teñan montado, xa que fixesen o esforzo de conectarse aí un anaquiño aí co móvil, co última vida. Espero que estén ben agora mismo. E todo iso que tamén moitas gracias por pasarlo. Pois agora xa que a Aida Tanxugueira xa e Olaia e Isabela que tiveron que deixarnos así pero maturamente xa non están, pero xa que temos o tema xogos musicais, que xa aí xa esbozou un pouco Fer Liñares con ese cuestionario, pois imos pararnos un pouco eso, en xogos musicais, un pouco repasar todo o que houbo, é difícil, pero bueno, con máis destacable que podamos facer. Entón, como ben dicía Fer, o tema, un dos primeiros que foi así máis coñecido a nivel máis global, era o Parappa de Rapper do ano 1996 en PlayStation 1. Eso, bueno, xa pouco máis contar do que comentou antes Fer, que dinámicas de bailar, con pegar botóns ao ritmo da música. E que sí que quero comentar con vos unha segunda parte, unha segunda parte espiritual, que é un Jammer Lamy, que tiña unha estética moi semellante, tamén saiu para arcade e para PlayStation 1, e que neste caso en vez de rapear un pouco, que lo facía para rap, pero que facía era tocar guitarra, esta un Jammer Lamy. Ainda así na recreativa, pois aparecía Parappa, tamén podía xogar con Parappa na primeira fase. Os dous con esta estética moi cartoony, moi de dibuixo animado. Non sei se é un de soame. A mí soame de velo en revistas, xa vos digo, en Play estas non xoguei ningún dos dous. Como dixeches que se chamaba? Jammer Lamy ou Jammer Lamy? Eu creo que o guión puxen daquela maneira, pero bueno, un Jammer Lamy. Lamy é o equivalente rockero de Parappa, é o equivalente heavy de Parappa, o equivalente soul jazz de Parappa. Algo así, debe ser. Logo chegou a haber segunda parte tamén, do Parappa de Rapper, o sea, Parappa de Rapper 2, como se fan as segundas partes, ponendo os dous despois, que saiu en 2001 para PlayStation 2, pero nese caso sí que repetía as mecánicas do original.
Non imos entrar en Xapón, houbo moitas recreativas. Este que sí que xa é máis conocido, eu creo que xa Fer, non sei se algunha versión ou algún sucedano destes, creo que foi o Dance Dance Revolution de Konami tamén, que saiu primeiro para as arcades en 1998. De que vai o Dance Dance Revolution? Pois digamos que temos 4 zonas donde pisar, que nos indican con flechas de arriba, abaixo, esquerda, dereita. Pues nada, pues es unha especie de partitura con esas flechas que nos indica onde temos que pisar nunha especie de chan con botóns. Eso, saiu para arcade, pero logo hubo moitas versións, verdad, Fer? Pues sí, tengo que dicir que os arcades naquela época eran un espectáculo ver, de feito era como unha especie de evento na sala de máquinas cando chegaba alguén que sabía xogar ben o Dance Dance Revolution, porque realmente é moi curioso non velos chimpar ali pisando as frechas. Teño que dicir que este xogo era divertido, estaba ben, pero de bailar tiña pouco ao final, non? Porén, os que viñeron despois, que xa se aproveitaron da tecnoloxía de cousas como a Wii ou o Kinect ou en última instancia a Nintendo Switch, sí que teñen moito máis conseguido a captura de movimento e sí que tes a sensación de realmente estar executando unha coreografía cando bailas, con moito cuidado conmigo, que eu aí poneme o repertorio de Psy ou do Gangnam Style, bueno, revento as pistas, moito cuidado aí co Dance Dance Revolution, gusta moito, está moi bon. Estaba pensando, ese era un mítico xogo que sempre íbamos ao arcade e vía xogar aos meus amigos, eu nunca quería xogar porque son fatal e era como que interesante todo, vendos aí como fallaban. Eles tampouco o facían ben, pero bueno, supoño que tiña menos vergonza que min ou algo así. Despois chegou a Wii. Claro, tuvistes descubrirnos a inversa, pero que digamos, claro, esto hubo versións para consolas tamén, e había un periférico, como ben dicía antes, que era unha alfombra de baile, que era un pouco a recreación deste chan con 4 frechas e todo isto. Pero logo hai unha cousa que vai pasar con moitos dos xogos musicais que imos ver a continuación, que hubo como unha especie de versión libre para PC, que neste caso chamouse Stepmania, que era un xogo que ao final a xente, pois como era en PC, había esa comunidade de mod, pois tuneaba calquera canción, podías atopar case calqueira canción. De feito, digo vos que eu tunei unha canción da miña banda que tiña aquela para xogar no Stepmania. O que pasa que moitas veces, claro, no ordenador xogados co teclado, en plan, con frechas. Entón, o que é o exercicio, o baile non o facías moito. Que de estar xogando con teclado e logo cando vexo que me poñen un Dance Dance Revolution na pista, digo, bueno, este sí non xogar. Mira que dediños. No. Ai, ese era como pasar do mando a pistola no Virtua Cop, Peor que neste sudas. E a comentar que para a xente que non saiba como funcionan os xogos de licencia libre que se manteñen por comunidade, basicamente xente que, bueno, pois unha comunidade que pon públicas as instruccións para xenerar o teu propio módulo do xogo, no sentido de, pois as cancións engádense así, e ti tes públicas unhas instruccións, entón é a propia comunidade de fans dese xogo que no seu tempo de lecer, pois se dedican a facer esas cancións. Por eso hai tanta variedade de cancións, porque a xente que tiña tempo para empregar niso, pois a min gusta moito Jamiroquai, entón, pois eles facían, tiñas a partitura de Jamiroquai que puña ese, pois a min gustame moito, pois eu que sei, Bonnie M, por exemplo, cousas polo estilo, non? É un pouco así como funcionan os xogos abertos que se manteñen por comunidade. Pareceme apaixonante iso. Sí, que aparte neste caso tamén podes customizar o videoclip que aparecía por detrás, ou a imaxe que aparecía por detrás, o sea que estaba moi ben pensado a nivel un pouco visual como podes xogar. Imos xogar, comentar dous xogos que sí que son recreativos, que quedaron principalmente por Xapón, en que dubido algunha delas, que son o Guitar Freaks e o Drum Mania. Que claro, guitar algo, drum, en este caso batería algo, pois eran arcades que eran mobles, pois eso, xa cun periférico cun mando que era unha guitarra ou cunha batería, pero que eso, principalmente Xapón, e que principalmente tamén pois despois non sei exactamente como se trasladou o mando nas consolas, ese sí que teño dúbidas, pero bueno, dicir que en Xapón xa había un costume de ver estes periféricos musicais imitando instrumentos. Imos pa seguimos con imitación. Non sei se me estou adelantando. O Drum Mania é este que sae en tantos e tantos clips que saen por internet, que son como destes tambores grandes xaponeses en plan tradicional, que se tocan como con dous paus así moi... Eu creo que se vai ser o Taiko Drum. O Taiko Drum. Que dese, ese é un espectáculo ver os vídeos que hai por aí.
Sí, eu creo que o Taiko Drum, porque tamén ese sí que falamos que logo tamén en consolas ou todo, bueno, portátiles está tendo moito tal. Seguimos eso, con periféricos instrumentais, o Samba de Amigo, que xa citabas antes, esas maracas, que era un arcade de Sega, que basicamente tamén 6 direccións para onde levar as maracas e ao ritmo. Había, por exemplo, a Macarena, o sea, o melloriño da época. Logo tamén eso, cando chegou a Wii, pois unha conversión que entrou moi ben porque encaixaba moito co estilo de xogar da Wii, e creo que incluso se daban así como unha especie de plástico para poñer unha maraca en riba. Dabanche unha doca aí de maraca para poñerlle aí no nunchos de moi guai, e ademais protagonizado por unha das case mascota de Recuncho Gamer, que é o noso amigo Macario, que en verdade chamase amigo, pero nos bautizámoslo como Macario antes de saber o seu nome. Imos con un que me chamou moito a atención no seu momento, que saiu en PlayStation 1, que se chama Beep Ribbon, que, para explicar para a xente que nos este escoitando, era un xogo moi minimalista na parte gráfica, porque basicamente era personaxes dibuixados con fío, con liñas rectas, pero nada máis. Fondo negro e todo, o chan unha liña branca e as personaxes distintos ángulos, liña branca. Que particularidade tiña? Bueno, pues ao ritmo da música tiñas que esquivar os obstáculos que te aparecían con as combinacións de botóns. Pero, aparte das cancións que viñan no xogo, ti podías meter o teu CD de música favorito, por exemplo, Bonnie M, ou como te dicía antes, e o xogo xeraba unha fase según o ritmo da música que interpretaba o xogo, que no aquel momento 99 chamaba máis atención. Agora temos algún xogo máis que imita así, por exemplo en Steam tedes o Melody's Escape, que tamén podedes engadirlle calquera arquivo que teñades en MP3, bueno, en calquera formato de audio digital, que tamén vos xera unha especie de fase. Imos con outro que tamén os que estén pasando por os directos de Recuncho Gamer tamén polo canal de YouTube, pois coñecerán que é o Space Channel 5 de Tetsuya Mizuguchi, que o argumento é Ulala, que é unha reporteira espacial aí no futuro, no 2499. Digamos que os programas de televisión daquela pois xa son unha cousa tola que son como musicais. Entón ela vai cantando, ten que ir con inimigos repetindo os pasos de baile, pois a medida que vai facendo mellor, pois sube a audiencia e sube tamén a xente que acompaña ela durante a toda a mesa de escenario. Seguro digo, é un xogo que para min é moi divertido, moi tolo, é unha mezcla de Austin Powers e cousa futurista, pero bueno, está curioso. Encántame que dirán situalo no 2400 e pico, en plan, bueno, polo menos hasta dentro de 400 anos nadie se vai rir de nós, sabes? Sí, pero como ahora que pasa que hai unha peli que pasa no 2020, como, bueno, ya es demasiado tarde, estamos no 2020, pero eles non, los apuntaron alto, 2400. Sí. E bueno, pero hai uns alienígenas que tamén nos queren dicir que o Among Us nos vai invadir, porque hai uns Morolians, uns alienígenas que teñen toda a pinta de ser tripulantes do Among Us con tentáculos aí na cabeza, con corno, con antena. Tende moito cuidado con este xogo, que eu estaba vendo directo de Recuncho Gamer no que se xogou a él, e reventei o xeonllo bailando con unha caixa. Así que son a única persona que se lesionou vendo Twitch, cuidado. Mueve la tibia y el peroné, pero no tanto. Chámalle bailando, chámalle dando a volta para ir para o baño. No. Imos agora con que eu creo que este sí que creo que xogou case todo o mundo que nos este escoitando, que é o SingStar 2004 dos estudios Londres. Saiu primeiro SingStar e a partir de aí unha morea deles que eu creo vos xogache delo, non? Eu creo que tedes... Sí, por supuesto. Creo que é unha experiencia colectiva de todos nosotros. Eu penso que todo o mundo, aparte este popularizarase moito en festas, sustituindo que eran os karaokes de toda a vida, non? Pero isto como que volveu poñer de modo karaoke ata o punto que eu non sei se vos lembrades que houbo un concurso de televisión de competición de SingStar. En serio? La Carlos Sobera. Sí. Na televisión pública. Tamén che digo, pero sí, aí estuvo. Sí, estes programas de verán que proban e tal, pero a partir iba ca marca, iba ca marca de Sony, co SingStar. O que tivo isto, claro, aquí a cousa que te podes atopar versións de todo tipo, porque eran localizadas, en plan, esta SingStar para España, porque tes case todo, claro, aquí a xente non vai preferir cantar no idioma de control, non que lle poñen cousas en inglés. A veces había tamén algúns monotemáticos, en plan, SingStar Operación Triunfo, por exemplo. Ibas a Italia, que eu lembro de ir a Italia por aí polo 2000 e pico, de ver tamén, pero que é isto? Que é SingStar? Entón, claro, que guai, imposible... SingStar Franco Battiato, tío. O Gallá, era vasco.
un artista que se chamaba Vasco, o cal eu tiña un pouco confusión, pero bueno, Un artista italiano llamado Vasco. Pois xa vos digo, é imposible que nos poñamos a reunir todos os xogos. Agora sí que xa está un pouco na vertiente que remataron tamén moitos xogos musicais, que hai tenda digital, mercas X cancións, ou non sei se hai outro tipo de maneira de abrir o catálogo de xogos, pero ao final tes un SingStar base e vas sumando librería con compras digitais. Falamos antes dos mods, da comunidade de mods con xogos, pois tamén o SingStar para PC ten o UltraStar, que tamén é unha maneira de conectar micros a un PC, e tamén tes unha librería do que vai facendo a xente, e ten máis ou menos que se recoñecer a canción, máis ou menos, co que cantas, pero todo iso. Imos co outro peso pesado dos xéneros musicais, e que aí foi cando unha burbulla de plástico, de instrumentos de plástico, que foi os Guitar Hero, que comenzaron en 2005. Direivos que hai, creo que pasan da veintena, que son os 25 entre, digamos, xogos principais e tal. Temos do 1 a 5, logo temos o Warriors of Rock, que é o 6. Logo intentaron en 2015 cambiar a guitarra, en vez de 5 botóns como ten a original, pois con 3 e 3, o sea, como imitando 2 cordas. Pero logo tamén eso, hubo comezou en PlayStation 2 e logo xa chegou hasta a PlayStation 4 e Xbox One de xeración. E incluso algunha para Nintendo DS, que saía un pequeno aparatiño para enchufar na Nintendo DS, era como tres botonciños de cores, que uso por hoy non era nada cómodo, pero bueno, era unha maneira un pouco de xogalo. E tamén xa ao punto de ser temáticos. Había un Guitar Hero Aerosmith, por exemplo, había outro de Metallica, e había outro de Van Halen, e non negarei que teño os tres. Pero Van Halen, digo o de Van Halen, ahora que morreu ese se revalorizou. No. O Guitar Hero tuvo ademais xa non é o Guitar Hero, que é como unha mostra de como a música afecta os videoxogos, ela a súa vez afectou a música, non? Porque o Guitar Hero tuvo tanto éxito no seu momento que lle deu un pulo o rock entre a xuventude, que xa daquela estaba en claro declive, non? Porque, para empezar, porque un dos bosses do xogo era Slash, guitarrista dos Guns N' Roses, estaba toda rapazada dicindo que en este señor do chapeu, non? E foron aí a escoitar os Guns N' Roses. E, ademais, non sei en que Guitar Hero inclúe a canción Anarchy in the UK dos Sex Pistols. A versión original de Anarchy in the UK non lles valía e dixeron, joder, como molaba meter os Sex Pistols no Guitar Hero, vamos a ver se volven a gravar esta canción. E chamaron os Sex Pistols e propuxeronlles rexuntarse para gravar esta canción para o xogo, e xa que se rexuntaron, aproveitaron e fixeron xira, e gracias a iso puiden ir a un concerto dos Sex Pistols. Anda. Pero un deles non estaba morto, ou estou pensando? Sí, Sid Vicious, o baixista, estaba morto. O que pasa é que Sid Vicious, a dicir verdade, vamos a ver, que era un señor que iba tan morao que lle tiñan que desenchufar o baixo nos concertos, entón, que valía outro, vai. De todos xeitos, xa que o preguntas, levaron a Glenn Matlock, que é o que toca o baixo nos discos, na grabación dos discos. Porque Sid Vicious non sabía tocar o baixo, vamos a quitar as caretas xa. Sid Vicious estaba aí porque molaba, pero... Ahora xa non lle vai afectar. Non entraremos en todos a repasalos cada un, pero bueno, sí que os tres primeiros eran só guitarra, e a partir de aí, porque tamén saiu outro xogo que se chama Rock One, que paremos nel, que empezaron a meter outros instrumentos, como foron o de cantar, que xa estaban no SingStar, e a batería, que tamén eu creo que foi unha cousa que tamén lle dou o empuxón final a este tipo de xogos, e tamén a ter menos espacio na casa. Pero bueno, é outro tema. Eso, diciros, outro primeiro eran de Harmonix, e despois xa cambiaron de distintas compañías, pero Harmonix, despois de FDO2, foi cando, eso, chegou a outra franquía, Rock Band, que aquí en Europa igual non ten tanto nome, pero en Estados Unidos sí que funcionou mellor, que eso, co Rock Band, que xa incorporando esa banda cos creadores do Guitar Hero 1. Entón, aí tivemos tamén pois varias edicións, numeradas temos 4, pero logo temos centrados en bandas como o de Green Day e o de Beatles Rock Band, que o de Beatles é unha cousa fermosísima, porque digamos que fan como unha especie de videoclips
Na primeira parte da parte non psicodélica dos Beatles son máis ben actuacións, recreacións de actuacións, pero na parte xa máis psicodélica a partir dos Sgt. Peppers tes como unha especie de videoclips das cancións dos Beatles. Verdade que son tan cousas super cuidadísimas. Aparte saiu co 2009, que é tamén o ano 50 aniversario dos Beatles. É un show, a verdade, bastante fermoso. Eso, está en PlayStation 3, 360 e Wii. O que pasa que ahora mismo se non tedes os instrumentos, que agora mismo é unha cousa super complicada de atoparlos, pois non iso. E como non, pois tamén a súa versión de Lego, tamén, pois se non hai versión dun xogo de Lego, pois tampouco faz nada. E tamén eso, tamén unha versión para móviles e todo isto. E que agora mismo ainda sigue viva o Ronco Bancarro, por lo que decíamos, ten unha librería que cada semana pois sacan 2 cancións, por exemplo, pero adaptando cosas. Ahora vais ser bastante máis rock band, pero vai ser bastante cosas de pop ás veces, de Billie Eilish, a esta nova de Bad Guy. O sea, hai cousiñas aí bastante interesantes, ainda sigue viva cando hai cancións. Dicir como curiosidade, aparte do que citaba, guitarra, micrófono e batería, que tamén había un guitar. Un guitar, que guapo. Un guitar, para que non teño ubicado, era o teclado de Camela. E nada, isto neste caso pois podía xogar en versión 5 cores, versión 5 cores, ou senón, que? De Camela non, de Fangoria, non? Bueno, Camela, pero ti que dirías que é máis culturalmente relevante, Camela ou Fangoria, sé sincero? Sí, pero Camela teño máis asociada na Chocano, rollo dous teclados, así. Pero no, tamén levaba ¿Sí? a quitar, sí. Socando van de comando. A cousa boa, claro, é que sempre tenías Bohemian Rhapsody, que ten moito piano, e podías aprender a tocar a man dereita, digamos. A man dereita do piano, tenías aí 2 octavas para ir aprendendo. E nese xogo tamén sacaron unha guitarra de 102 botóns, que botando contas son 6 cordas por 17 trastes. E podías ponerte a aprender cunha guitarra MIDI, vamos, tamén enchufas un ordenador e podes escribir música con ele. Tamén a teño por aí, pero non, eso xa é máis difícil de aprender. Que outro xogo estaba pensando para aprender? E saltamos o Rocksmith, que nese directamente xa che proponía conectar unha guitarra de verdade. Había un interfazo por aí e tamén eso, aprender a tocar con a guitarra de verdade. O que pasa é que estes xogos o que ten que, claro, como intentas poñer a imaxe, o sea, o que pos en pantalla para que sexa intuitivo para aprender a xogar. Entón, claro, aparecían números de trastes, sempre era moi complicado. Eso sí que era unha cousa máis de como aprender a tocar instrumento, vas pouquiño a pouco e memorizando, máis que non é como que te poñes unha canción 5 cores, bueno, voulle dando. No, isto era, había que traballar máis. Imos rapidiño con outro tipo de xéneros, que como un dos representantes sería o audio surf, que pois nada, saiu creo que en PlayStation 2, se non lembro mal, é do 2008, desa época, que este xénero de un pouco tamén, que tamén temos en móviles bastantes, que son xogos que vas, en vez de usar unha guitarra, pois vas con unha especie de nave que tes que ir tocando cousas polo recorrido do circuito e todo este tipo de cousas. Tamén pois houve versións para móviles como pode ser o Boez, que ten así toques máis anime. Hai un xogo de Avicii, que é unha especie de Wipeout pero musical, o sea, como xogar un Wipeout pero ao ritmo da música. E con temas de Avicii. Temazos Avicii, obviamente. Logo tamén con esta serie un pouco levado a mecánicas un pouco tamén realmente excusa que como as mecánicas son moi parecidas porque pulsar un botón ao ritmo da música, pero realmente logo como che presenta é distinto. Hai un xogo moi recente que é Kingdom Hearts Chain of Melody, que tamén propón iso, xogar melodías do Kingdom Hearts pero ao ritmo da música. Entón visualmente o que queda é que como que vas atacando inimigo, logo saltas según un botón, pero todo iso fai ser un ritmo da música. Realmente é unha coreografía aí pactada, se faz ben o da música. E imos co que citaba Fer aí, que lle dá máis, sí, que son xogos xa que de bailar con recoñecemento de movimentos, que comezou co Kinect, principalmente co Dance Central, e que agora temos edición anual casi cada vez co Just Dance, en casi todas as plataformas. Verdad, Fer? Pois sí, en efecto. Eu son, bueno, xa dixen o que máis teño xogado é o de Nintendo Switch, e a verdade é que dei moi gratamente sorprendido pola sensibilidade de recoñecemento dos movimentos. Moi recomendable, moi divertido, e ademais con packs de tema fitness tamén, non? Para facer cardio con BPMs elevados, non? Está moi completo e moi bueno. Sí, incluso para quen teña calquera consola, se baixa demo pode probar dous, e ainda que non teña mando, porque tamén para PlayStation pois aproveitase do mando Move, en Xbox nas versións antigas de Kinect, pero podes xogar con móvil tamén, con smartphone. Tes unha app e recoñéceche.
non vai ser tan preciso igual como estes mandos, pero para botar o rato e registrar algo tamén os datos, pois vai. Xa se me cae pouco o chan o teléfono. No. Como vai encima e é un perigo. Foi o confinamento, instalarnos eso, casi temos que instalar paredes novas dos golpes do móvil. No, pero iso, que tedes demostracións de varios dos xogos, e logo que ten, falamos desto de como das librerías virtuais do SingStar e do Rock Band, pois aquí o que teñen un servicio de suscripción. Ti podes suscribirte por 2 días, en plan, por se queres un fin de semana darlle caña, pois 2 días, tal cantidade, e tes acceso a toda a librería, ou por un mes ou por un ano, ton diferentes tarefas según cando penses que llevas a dar, tal. Na época pre-pandemia, pois igual festa este fin de semana, pois veña, suscribimos este fin de semana, pois por exemplo. Pero iso, que é moi interesante, tes librería, eso, Bonnie M, de todo. Digo Bonnie M porque agora estás haciendo viral en TikTok o baile de Bonnie M. ¿Sí? Que obsesión con Bonnie M? Vai dicir eu, por que Bonnie M é o teu artista preferido? Hai algunha especie de código secreto que estés intentando decirnos? A ver, Iago Meiseu, no era por eso. Iago Meiseu, coñecémonos de fai moito tempo, el sabe, coñece a miña querencia pola música disco e por Bonnie M en particular, non? De acuerdo. Pero aparte, eso, ahora en TikTok está con certa viralidade un baile de Bonnie M e está sacada da coreografía do Just Dance, quero dicir, que ao final tamén hai unha justificación ahora. Rapidísimamente direi vos que existe unha cosa que é o Hatsune Miku de Sega, que é esta especie de cantante virtual que seguro que nunhas noticias biche de eso. Unha cantante virtual encheu un estadio, non sei que. Pois está basado neste xogo de Sega, que tamén son mecánicas moi parecidas ao Dance Dance Revolution ou Mania. Temos tamén xogo musical de Alvin e os Esquíos. Só quería citarlo. Alvin e os Esquíos. Porque espero que non sexa de cantar, porque entón é como se fixese un videoxogo dos pitufos maquineros tamén. Que preiza a nivel de ustedes. Pues non vi mala idea. Kickstarter, pitufos maquineros, anyone? No, Kickstopper, por favor. Pago porque non o paguen. E logo, citaste antes o xogo este dos tambores. Taiko no teño que buscar o nome, pero bueno, Taiko e Drums. Con eso Taiko, o Lin Taito e xa funde cabeza. Dixo, como Taito? Bueno, aí os arcades, non? Pero bueno, Pois iso, que tamén nació en arcades, pero por exemplo tedes versión para Switch, eu creo, bueno, sí, eso. En Switch sei que tedes unha das máis recentes, e tamén que meten un pouco, misturan, fan moita gracia porque ou música moi, eso, pop xaponés, electrónica xaponés, ou música clásica. E que non hai nunca hai término medio. É moi curioso a música clásica porque meterlle, nese caso, claro, música clásica normalmente non ten tanta percusión, pero metenlle aí a cousas que igual non procesaba. Teríamos o Metronomicon, que é un nome ben curioso, que este sí que é moi semellante tamén ao Mania ou Dance Revolution, tocar botóns a orde tal. O que pasa é que tiñas como ataques, controlabas a carro, entón tiñas como ataques, era así un pouco como máis roleo, en plan, como batallas de rol. Ahora vou facer os movimentos con esta personaxe, agora con este outro. Eso tamén está para PCs, e a banda sonora tamén está bastante interesante. E temos un que, de por non decir ben, o Crypt of the Necrodancer. Perdón. É que ten unha banda sonora moi kicker. Creo que eres como o teu primeiro personaxe, logo creo que hai máis personaxes, que eres como a filla dun arqueólogo ou dun minero que se vai a unha mina e desaparece, entonces te lo que ir a buscar, pues básicamente vas por mazmorras, os enemigos, pues bueno, tens que facer as cousas pero ao ritmo da música. Eu non o xoguei, per se isto como Fer vino xogar, pero vamos, é que ese xogo ten unha banda sonora tan espectacular que cada vez que ese xogo está sendo xogado na miña proximidade, non importa o que este facendo, que entrame un tembleque que non me poido controlar, sabes? En plan, aí, vamos a tope, todo así. Bueno, música non vou decir que xénero hai, porque logo hai pezas que parecen máis techno, logo hai outras que parecen máis metal, pero son todas o sonido é todo de como de xogo de pixel. O que pasa é que a composición vai por diferentes xéneros dependendo da mazmorra onde estés. É maravilloso, o sea, non teño palabras. Esa banda sonora é espectacular.
Vale, lembranos que era en PCs, en consolas non está. Salió en PC en 2015, logo en consolas debe estar, bueno, en Xbox One, na Switch, na PS4. Non o tiño ubicado. Quero rematar con 3 que están, bueno, non que tes algo máis, que tamén están nese borde de se non son xogos musicais ou non. Son xogos que se non tratasen a música como tratan, o xogo sería distinto, completamente distinto. Entón, o primeiro que vos quero compartir é o Ape Out, que é un xogo de escapar de un gorila que ten que escapar da onde tiñan o xalado. Entón, vale, claro, ten moito jazz. Porque digamos que todos os sons é unha batería, entón cando golpeamos alguén contra a parede só hai un psh de batería, unha cousa así. Entón é ben curioso, realmente é un xogo, bueno, pues eso, de escapar, como pode ser unha especie de come cocos daquela maneira. Eso, sabes a que me recorda a min? ¿Sí? Recórdame estes xogos de Flash, de páxinas como mil e un juegos, sí, de cosas así, non? A estética esta de... Sí, podría ser por las cores lisas, pero realmente son 3D. Decir unha cousa que me perdoen os subintes de xa sei por onde vas. De Recuncho Gamer, pero é que nin con disparos e xente morrendo consiguen que me interese o jazz. Pois nada, ese sería. Que se iba a facer? Non está solo. Logo, outro que quería comentarvos que é o Sayonara Wild Hearts, que este tamén é moi clasificable porque mistura moitos tipos de xogo e visualmente é moi neón, todo é estética moi todo de neón. A verdade é que é bastante fermoso a proposta que nos ten. Imos ver un pouquiño, se queredes. Que guai. E que aparte direi que, bueno, usamos sintonía para pechar o programa deste xogo, xa. Obviamente. Por exemplo, isto xa non o podería xogar, porque tería que soltar o mando, ou tería que soltar o teclado, ou que seña que teñas que utilizar para xogar este xogo, sabes? Tería que xogar alguén máis. Pero está moi chulo, incluso ten algunha pequena homenaxe a xogos retro, porque hai unha fase que en plan gafas de realidade virtual, e imos aí vendo a cabeza da persoa, e temos aí xogos tipo mata marcianos, todo isto. E xa vos digo, a nivel sensorial é un xogo ben interesante. Logo, xogas en unha hora e pouco. Tes misións un pouco para sacar mellor puntuación e todo isto, pero é bastante variado. E a música é electrónica, pop electrónico, por exemplo, se a xente lle gusta Crystal Fighters ou este tipo de cousas así, pois tamén lles pode, eu creo que lles pode interesar bastante este Sayonara Wild Hearts, que está distribuído por Annapurna Interactive, que Annapurna ten normalmente bastante cousa interesante. A original saiu en PlayStation, en Dreamcast, logo en PlayStation 2, e agora temos unha versión en PlayStation 4 e tamén en dispositivos de realidade virtual, como Oculus, xa que é un xogo que se presta para xogar en realidade virtual, que é o Red, e agora é a versión Red Infinite, que é un xogo de disparos, como podría ser un Panzer Dragoon, un Space Harrier, un xogo de disparos sobre raíls, donde podemos manexar un pouco unha personaxe. E cal é o argumento? Pois nada, somos unha especie de hacker que se mete nun sistema informático, e toda esa estética moi, o que falamos antes, moi tamén fondo negro, todo moi fío, todo moi digital, todo moi dentro do Matrix, así unha cousa destas. Bueno, dentro do Matrix, non? Que realmente parece a realidade. Bueno, xa me entendedes, estes numeriños. O que pasa é que todos os efectos de son notas musicais. Entón, según imos disparando ou soltando o botón, vanse creando notas. Entón, a experiencia é moi chunda. E con mando, con auriculares é bastante inmersiva esta experiencia. E que ten de novidade ainda maior, que pode xogar con un segundo mando para que vibre. O sea, originalmente había un segundo vibrador, digamos, para poñer noutra parte, entón, digamos que iba a distinta... No, tirrita, pero isto chegou a usarse como... Foi un pouco de liberación para o tema de liberacións, digamos, na masturbación femenina. En serio? Ostras, sí. En serio? Pues que... Sí. Foi un pouco por aí. E despois xa, en 2016 sacaron un traxe enteiro con 23 sensores que se chama Synesthesia Suite,
con 23 sensores durante o corpo, que tamén con luces, eso, poste que gafas de realidade virtual e realmente pareces o grupo este como Kraftwerk, casi parece Kraftwerk, entre Kraftwerk e Daft Punk. Nada, eso, que é un traxe que, xa vos digo, Ready Player One, como decías ti. Tal cual. Que é un pouco extensión de silla de gamer, porque ten esa estética de silla gamer, pero posta ao redor do corpo. Oh, no, ainda máis horror. E logo así, como curiosidade únicamente dicir que quen fixo este xogo logo foi o que se encargou do Tetris Effect, que este xogo así que se vedes este xogo, loides o Tetris Effect, entendedes un pouco, é como xogar o Tetris pero con esta música que estades escoitando do Red, un pouco. Pero eles teñen o traxe, pero ainda teñen que usar o mando, o sea, que non estou perdendo. O mando, sí, o mando, claro, teñen claro, moveste con mando. O traxe só para que bote luceciñas e vibre ca música, entón igual no brazo soa vibrache co bombo, pero logo no tronco soache ca melodía, non sei, é unha experiencia, digo non sei porque igual deixarse $300 ao que anda isto non é o plan agora mismo. 300 euros no traxe, logo na realidade virtual. Interesante concepto. Sí, interesante bueno. concepto. Ah, bueno, claro, porque levas as gafas e te estás como inmerso. Vale. Claro, sí. No, é un outro elemento. Eu creo que xa só... Claro, se hai alguén no Twitch, se encontrase alguén no Twitch ou calquer directo que este xogando isto, ten que ser un espectáculo de ver eso, tamén vos digo. Pero bueno. Sí, no brazo tengo bueno, non quero dicir onde tengo o sensor de cando llevo o Prime. Pero bueno. Pues nada, eu creo que sí. máis ou menos demos un repaso a bastante facendo unha raid. No, pois hasta aquí un pouco repaso a xogos musicais que obviamente probablemente en algún programa posterior pois pararemos algún deles un pouco máis con calma, pero creo que así xa de estar falando que están xogueiras agora así repasar un pouco un show máis musical a parte 2 do quiz de que nos trouxe Ferliñares, pois non, espera, unha cousiña moi rápida, non mencionaches creo o Wii Music. Ah, non, claro. Que nos daba opción de converternos en director de orquestra, se mal non recordo. Claro, sí, todos os que, sobre todo algúns xogos de crear partituras tamén, porque tamén co Mario Paint fixose cousas desas, ou co Dreams que era un PlayStation 4. No caso, claro, Wii Music sí que tiña eso de dirixir comando, claro, sí. No, yo digo, é que hai infinidade de xogos, e os que nos estamos deixando que quedaron só no Xapón. Pois nada, por mí, se queredes, imos botar os agarraos, cada un que se agarra a si mesmo, se ten traxe de sinestesia xa. Queda ben agarrado o traxe. Se siga a pandemia, creo que vou a abrazar así a os meus seres queridos tamén, co traxe de sinestesia. Co que estou aforrando pola pandemia, igual, sabes, despois con estes aforros podes comprar un traxe de sinestesia, eso para abrazar os teus seres queridos ou facer outras cosas, nunca se sabe. Con seres moi queridos, claro. Con seres moi queridos. Bueno, pois nada, moitas grazas Rita, moitas grazas Fer por pasaros tamén por outro Recuncho Gamer Podcast aquí en Radio Coruña Cadena SER. Gracias a vos. Moitas grazas por invitarme, Iago. Nada, sodes adorables. Estamos en redes sociais, @Recuncho Gamer en casi todas as redes sociais, tamén na canal de YouTube tes máis contido en Recuncho Gamer, na canal de YouTube de Recuncho Gamer. Nos en 2 xoves estaremos outra con un novo podcast aquí na canal de YouTube de Radio Coruña Cadena SER. Ata logo. Chao.